O pabillón municipal de deportes de Rianxo levará o nome de José Manuel Abuín Chema en honra ao empregado que realizou o seu traballo no concello durante 36 anos. Finalmente, o pabillón municipal de deportes de Rianxo pasará a chamarse José Manuel Abuín Chema, en homenaxe ao traballador municipal que desempeñou o seu traballo no concello durante 36 anos, sendo adscrito ao pabillón no 1993 e do que foi conserxe durante 26 anos, representando uns valores de entrega ao deporte que o fixeron merecente desta honra. Hai un proxecto importante que ademais vai ligado incluso ao propio pleno que tivemos esta semana, que é unha intervención no pabillón municipal de Rianxo, o edificio deportivo dos máis importantes que temos no noso concello, con milleiros de usuarios ao longo do ano, que levará a reparación da cuberta, as melloras na cuberta e cubrición de todo o pabillón. Esta homenaxe será posible grazas a unha iniciativa lanzada desde o Club de Voleibol de Rianxo, o Departamento de Deportes e Rianxo en Común, a que se sumaron por unanimidade todos os partidos políticos do concello. Ese pabillón, que vai ser remodelado con cargo plan único, vai levar o nome dunha persoa que entregou toda a súa vida profesional a traballar polo Concello de Rianxo e moi especialmente na área de deportes e moi ligado a este pabillón municipal que levará a partir de agora, xa digo, por unanimidade de todos os concelleiros o nome de José Abuín Chema. Así mesmo, o alcalde rianxeiro anunciou que as instalacións deportivas serán obxecto dunha renovación da súa cuberta. Un acordo que se xestou a partir da demanda do equipo de voleibol que dirixiu e que presidiu Chema durante moito tempo, demanda do Departamento de Deportes, da veciñanza, Rianxo en Común, que tamén o traslada á Xunta de Portavoces, onde por unanimidade establecemos levar ao pleno e denominar así este pabillón. Vai ser remodelado e tamén aproveitaremos para poñerlle a sinalización correspondente para que leve o nome desta persoa exemplar e tan entregada ao Departamento e ao deporte en xeral de Rianxo. Chema, José Abuín. José Manuel Abuín foi, en palabras de todos os colectivos e entidades que impulsaron este tributo, un exemplo de esforzo, compromiso e entrega profesional e persoal, que nos seus anos de traballo no pabillón atendeu a varias xeracións de rianxeiros, milleiros de persoas que asistían ás actividades municipais, aos eventos deportivos que formaban parte dos clubs e dos colexios do concello e aos que sempre estaba disposto a axudar.